Unha das enfermidades que máis teme e máis afecta a poboación é o cancro, esa enfermidade que por desgraza non respeta nin os máis pequenos, situación que tiveron que vivir dúas irmáns que rexeitan o Varaponte de Portonovo. Coñecedoras do que é ter un familiar con esta enfermidade, decidiron que doarán toda a recadación do sábado das Festas do Carme. Bueno, polo caso da nosa familia, que nos tocou de preto, o cáncer infantil, decidimos que a recaudación íntegra bruta do Día do Carme vamos a donala á Asociación Española contra o Cáncer, neste caso destinado á investigación contra o cáncer infantil. Ao compartir a súa iniciativa, moita xente e negocios de todo Salnés as apoiaron, pero tamén de outras comunidades como Andalucía e o País Vasco. Algúns establecementos cederon produtos que os sábados serán sorteados ou vendidos a prezos módicos. Estamos teniendo muchísimas donaciones, tanto de panaderías como tiendas, como peluquerías, muchísimas donaciones, que hay cosas que son para sortear de forma gratuita con las bebidas, para atraer a más gente, y otras para vender con unos precios simbólicos que vamos a poner de 2 euros. Y la gente que quiera pues coger empanada, tenemos camarones, mejillones, va a haber muchísima comida y las venderemos así también para aportar algo más. O bar traballa dende a mañá ata a noite, ofertando almorzos, unha ampla carta de comidas e pola noite copas. A iniciativa inclúe a recadación de todo o día, unha pequena doazón para a loita contra o cancro, pero unha gran aportación para o establecemento, especialmente nunha data tan sinalada. Este pueblo prácticamente es trabajar en verano, que es cuando hay gente, en invierno pues nos mantenemos, pero bueno, en verano es cuando de verdad se hace el dinero, por así decirlo, es muchísimo. Y más en un momento en el que estamos, en el que los precios son altísimos, es mucho. Es verdad que para la Asociación contra el Cáncer igual no es tanto, pero todo ayuda. Todo o conseguido coas vendas e as diferentes iniciativas irá doado á Asociación Española contra o Cancro para a investigación contra o cancro infantil. É todo, porque bueno, sabemos o que fai falta. Fai falta moitos cartos para a investigación de certos cánceres que non se deixan apartados, e para nós estamos encantadas de poder facelo. Ademais da recadación, os sorteos e a venda de produtos cedidos, o Varaponte tamén contará cunhas huchas para que todos aqueles que queiran colaborar coa loita contra o cancro poidan facelo. Será unha xornada festiva na que poder gozar da comida e da bebida do Varaponte apoiando unha causa tan necesaria.